Aínda queda máis dun ano para que chegue o Xacobeo 2021, pero o Concello da Pobra xa comeza os seus preparativos. Hoxe o Executivo presentou dúas rutas para promover o camiño ata Santiago dende a vila pobrense. No ano 21, vai ser Ano Santo e esperamos a visita de moitísimos peregrinos. Non nos queremos sumarnos na Pobra do Caramiñal a ofrecer aos peregrinos que veñen a Galicia e en concreto a Santiago a que coñezan a parte da historia. A ruta en veleiro estenderase durante os meses de setembro, outubro e a primeira fin de semana de novembro. Terán lugar sábados e domingos con saída ás 11 da mañá dende o Porto Deportivo da Pobra. Unha ruta de 6 horas facendo unha parada en Vila García para comer, donde aparte de disfrutar do que a ruta, non, nesta embarcación hasta máis ou menos o entorno de Cortegada. O alcalde quixo destacar a forte vinculación da Pobra coa peregrinación ata Santiago, xa que forman parte da ruta Traslatio. O Concello da Pobra é un concello tan xacobeo como calquera outro. Como decía a concelleira, durante a Idade Media era o porto de referencia para o desembarco dos peregrins neste lado da ría. Chégase a falar de que pudo haber 3 hospitaliños para recibir aos peregrinos, hoxe día se mantén en pé un. Somos un concello tan xacobeo como calquera outro e temos que refrendalo, remarcalo. Esta iniciativa é posible grazas aos fondos da Xunta O Teu Xacobeo. Segundo informou o Concello, a ruta en veleiro para as próximas semanas xa está esgotada.